Vistes o novo restaurante que abriron no Porto? Creo que vai de mariscos ou algo así. A mí o marisco non me gusta nada. Pois a min gustame moito. Teño que ir probar. Mira este vídeo. É do Instagram de Blanca Pita. Hola, son Blanca Otero. Son mariscadora. Se me queredes seguir, seguideme no meu Instagram, Blanca Pita. Eu vou vos a contar como se apaña ameixas. Eu apaño moi ben con este sachiño, porque é moi cómodo, aí tamén hai lefoñas máis grandes para apañar, pero é máis, doi máis o lombo. Entonces, este é para apañar na area ou nas pedras, e este para os curruchiños, entre rochas, que as ameixas, cando vai mal tempo, agáchanse entre rochas. Entonces, con este, apáñase moi ben. Vou vos a ver se vos encontro alguna. Onde é isto? Na praia da Ribeira Grande. A min soame esa praia. Esa non é a que está por alá? Sí, imos. Imos. É por aquí. Ten que ser porque de fronte. Pero seguro que é por aquí. Fronte logo Sí, ten que ser. Temos logo que girar a derecha. Segura? Sí. Ei, mira. Ei! Vine. Onde ides? Imos a ver a Blanca Pita. Blanca Pita. A influencer. Mariscadora. Exactamente. E onde decides que está? Na praia. Onde? Aí, na En praia. serio? Vedes a Blanca? Esa non é Blanca Pita. É blanco. Sí, é esa. Cantas meses colletes hoxe? Ainda acabo de chegar, pero mira. Hai que unha farturiña, non? Sí. E gustamos as ameixas. Sí. Como vos gustan, non? Hai nas que podes comer a moitas A maneiras, min gustame a meixas a mariña. A mariñeira, é con arroz, Sí. é con fideu. É máis botarlle ao pescado, unha merluza a mariñeira, e sí. Rico. Está moi rico. O que pasa que non hai marea. Esta non é. Outra máis. Esas están huecas. Si é que vos gusta, pero costa moito traballiño apañadas, é? Ou que pensades? Parece gratis. Non ves? Que non, mira, aquí saliño ou dúas. Vamos a collelas. Queres coller o sachiño? Sí, eu tamén. Sí. O sala, podes lle dar cun lado ou con outro. Este escava